O Concello de Ribeira insta a Xunta a construir a nova residencia pública de maiores. O Pleno Municipal aprobou por unanimidade unha petición para celebrar unha xuntanza entre Goberno local e Consellería de Política Social para avanzar no proxecto. No novembro do 2021, Concello de Ribeira e Consellería de Política Social asinaban un convenio de colaboración para a construción dunha nova residencia de maiores pública. O acordo marcaba un prazo de 4 anos para leválo a cabo, algo que non se cumprirá, máis aínda, despois da nova anunciada pola conselleira Fabiola García de desestimar a parcela das saíñas destinada a este fin. O pasado venres coñecíase a decisión da Xunta pola que se lles obrigaba a desbotar esa zona, unha nova que chegou ao Concello a través dos medios e que non sentou nada ben á Corporación Municipal. Detonante de que o pasado venres tivésemos a nova do desestimento de execución da obra, segundo dixo a conselleira, por certo, en un acto que nada tiña que ver con este tema social nin de atención a dependentes, porque a parcela non se considera apta, según dixo aos medios de comunicación, por tratarse de zona inundable. Temos tamén que relatar o gasto acometido e os perxuízos causados a este concello. Alí había unha construción a da antigua discoteca Esta Curva, que, como vostedes ben saben, e durante a época na que vostedes gobernaron, foi unha construción que incluso chegaron a utilizar pois como almacén de obras e outros servicios. Por iso, o Partido Barbanza Independente someteu a votación no Pleno Municipal instar a Xunta a buscar canto antes unha solución para construir a prometida residencia de maiores. Instar a Xunta de Galicia a comunicación polo cauce regulamentario oficial da noticia dada aos medios de comunicación do desestimento da construción da residencia de maiores na parcela cedida polo Concello no lugar das Saíñas e cos fundamentos que imposibilitan a construción do mesmo. E no punto número 2, a designación inmediata dos técnicos da Consellería para manter unha liña de traballo áxil, eficiente e eficaz cos técnicos municipais de urbanismo e con responsables do Goberno municipal co fin de axilizar a localización dunha nova parcela que sexa apta para a construción dun novo centro residencial de maiores en Ribeira. Dende o Concello de Ribeira escúdanse na súa boa xestión en ter cumprido todos os prazos e os requerimentos exixidos dende a Consellería de Política Social. Dende o Concello de Ribeira axilizáronse todos os procedementos, todos, para poder albergar esa residencia pública de maiores no Concello de Ribeira. Todos. E todos os informes sectoriais eran favorables. E dende había un tempo levábamos agardando a que Augas de Galiza se pronunciase. Ben, para que tamén a xente que está vendo este pleno, aquí teño o proxecto técnico que achegou a Consellería de Política Social para construir a residencia pública de maiores. Aquí verán unhas liñas, e aquí ven a residencia pública. Ben, vou a poñer en máis grande para que se vexa ben. Esa franxa máis clariña é a que posiblemente podría estar afectando Augas de Galiza. Ben, pois ese é o plano de Augas de Galiza. Ese plano. Como ven, non afecta para nada a residencia pública de maiores do Concello de Ribeira. A votación aprobouse por unanimidade cos votos a favor da Corporación Popular. A súa voceira reiterouse no compromiso cos ribeirenses para cumprir coas promesas feitas polo seu partido. Un debate destrutivo creo que non pasa por aquí porque, como decía o señor alcalde, esta é unha obra de vital importancia para o noso municipio e, dende logo, que creo que vamos todos no mismo camiño, cos veciños de Ribeira estaban ilusionados con esta infraestructura, que teñen que seguir ilusionados con esta infraestructura, dende logo que falaba a señora Pouso desa ledicia da veciñanza. Eu quero que a veciñanza de Ribeira siga pois con esa ledicia de que vamos a ter aquí unha residencia de maiores pública, que o noso compromiso é que vamos a traballar con compromiso arreo en buscar dende hoxe co que xa temos e co que seguiremos analizando a mellor alternativa para a veciñanza de Ribeira.